Pasaron vivir a un dos momentos máis históricos da pretemporada do Pontevedra, a 41ª edición do Trofeo Cidade de Pontevedra. Un partido que enfrontará ás 7 da tarde o equipo da cidade e o Sporting de Xixón. Siempre intentamos buscar, pues, algo interesante y atractivo para que nuestros socios y todos aquellos que todavía no lo son, que se acerquen a Pasarón a ver a aquellos jugadores bueno, los que vamos a disfrutar a lo largo de la temporada. Tuvimos un trofeo este fin de semana que efectivamente, bueno, en Moraña también, pues, no nos fue mal, lo ganamos contra un equipo de segunda B y uno de tercera división. Parece que, bueno, que las cosas están haciendo relativamente bien, todavía nos falta algún fichaje por cerrar, pero bueno, esperamos que la gente disfrute. Dende o Concello e a Presidencia do Pontevedra Club de Fútbol fixeron un chamamento para que os amantes deste deporte se animen a asistir a este partido. Pois o público, igual que xa me estaba dicindo a presidenta, que respondeu no primeiro partido de pretempada, non? Pois que tamén se achegue, pois, a Pasarón a coñecer o equipo que vamos a poder ver, pois, durante a temporada do 17 a 18, non? E animalos xa dende un inicio e desexarlles tamén o mellor. Y, por favor, intentar acercarse a Pasarón. Tenemos que agradecer la asistencia que hubo contra el Deportivo de La Coruña, casi 3.000 personas se pasaron en un día festivo y un día de playa, además. Eso significa, bueno, que al final el fútbol efectivamente, pues, tiene tirón y la gente se acerca. A presidenta fixo ademais un balance máis que positivo do equipo que o Pontevedra ten para esta tempada. Lembrou que a metade do equipo é novo e, pese a isto, as sensacións son moi boas. As entradas para este encontro xa están á venda e van dende os 16 euros en tribuna aos 8 da zona sur. Lupe Murillo lembrou que este ano subiron un pouco os prezos das entradas co fin de conseguir máis aboados pro equipo pontevedrés.